Hoxe que me estades vendo aquí na pantalla, pois é o día que fai anos que casamos, 55 anos, e máis que naceu o meu fillo, Juan, que ten 45 anos que casamos, e máis que ele naceu aos 10 anos de casarnos nós. Vim aquí, a paróquia de Boxame, no 33. Primeiro xa lle xudei a meu pai a facer estas vigas que hai aquí. Unha serra que había ancha, eu estaba por baixo e meu pai na arriba. Fixámosla nós, axudei a facela tallado da casa tamén. Ele era carpinteiro, un carpinteiro. E facía tamén gaitas, había un torno aí vello que había que darlle ao padal. Me mandara un par de gaitas para Valencia. Fixerásela aquí. Sempre fixeron moitas festas. Aquí en Duxame, polo San Miguel, aquí na esta palleira enchese de xentes. Meu pai, cando era unha nena, iba a tocar a gaita, aos Reis. Ramón, Juan, José, un que está en Arzúa, pois dous, un que está na Coruña, Manuel, outro que está aí en Turces, pois todos arman a foliada, armábamos aí a foliada, aí tocaban. Que xuntaban, despois facían unha festa, unha romaría pa a diversión dos mozos todos. Meu pai tocaba a gaita e facía tamén, facía gaitas, facía a gaita completa, hasta creo que preparaba os folos e tudo. Juan empezou coa música con a gaita feita de canabela, feita por el mismo. Collía el mismo, e con a navalha mesmo facía unha flauta ou unha gaita de moi parecida ao punteiro da gaita. Aquí nacemos todos. Todos os irmãos? Todos, bueno, noutra casa máis vella, pero arreglamos esta. Collera xa lá un tal Mourinho de lá, veciño meu, unha ribadulla. Ribadulla tiña un meñique que levantaba por riba. Hai 63 ou 64 anos. Luís e Ramón estudiaron música. Tocaban na banda das Cruz. Eu tocaba ya un pouco a gaita por ali. Tocaba a gaita e íbamos a cantar os Reis. Ramón, 4 ou 5 anos tocou unha estrella. Pero antes disso tocara os Diamantes das Dúas. Tocaba órgano. Ainda ten ali na casa.
de lle dar unha volta de vez en cando. E fai 20 anos que o deixou aproximado. Vim para ali para a Zúa, metí-me ali na Serra de Cancelo. Foi cando parei na de Carmen, de Florencio. Estamos na casa de Florencio. Aquí cantaba, aquí trolaba, aquí dormía, aquí comía, aquí todo. No, eu conozco moito porque dormeu aquí na nosa casa. Estuvo parando moitos anos. Estuvo de chofer aquí, en Arceu, e aquí. E dormía aquí, e comía aquí, e todo na nosa casa. Gostábame moito, tocando e todo. Ademais, era moi pavero. Hombre, como está? Como está, hombre? Aquí estamos. Que tal, irmão? Que tal, irmão? Aquí estamos na minha primeira pensão. Tocaremos aquí unha noite por Noche Buena. A nai desta tocamos, estaba yo en uns textos que aí. Sí. Daba como, apañaba con eso. Así que botei ali unha temporada, depois vim-me para a Coruña, para aquí. E depois foi, pasei un que traballara de mecánico na compañía do Quintela. Levou-me ali, a mim para ali, para Trambías. E foi cando conocí a Ambite, sí. E vamos, aos sábados, íbamos ali para a calle de Orzán, non me acordo como se chamaba, Ventoso, un bar que había ali. E dábamos uns toques por ali, e foi cando empecéi as palletas. En aquela época, estaba interesado en que o tema da gaita non fose unha simple anécdota. Cando eu pude achegarme ao mundo da gaita, que foi con moito esforzo, na Coruña non había moito servicio donde botar man para conseguir casi nada, ni siquiera as gaitas, que daquelas tiña pues, un pouquiño o prestixio o feitor de Santiago, bueno, que era de Arzúa tamén, pero bueno, en ese momento estaba traballando en Santiago, que era Basilio Carril. Xurde na Coruña outro feitor que tuvo unha resonancia tamén amplísima, con uns traballos de moita calidade, que foi Bau, José López Bau. E as palletas inseparables das gaitas de Bau eran as de Xan Brea. Sempre se comentou de que cada constructor, bueno, pues, tiña a súa técnica, a súa táctica, e necesitaba as súas propias palletas, ou as súas palletas especializadas. Pois Xan Brea chegou a ese nivel de especializar incluso palletas para cada unha das marcas que se vían por aquí. Bueno, eso ao longo de todo o tempo. Un amor profundo pola música do país, pola gaita en concreto. De feito, bueno, escoitástelo, escoitarédelo, ten un xeito de tocar que cheira a terra húmida do país. Moitas das melodías que interpreta, hasta as reinterpreta e as recrea, porque ten no cerne a música do país. Pois agora vamos aí ao aire libre, logo, aí ao Ondaio Verde. Vai aquí o amigo Raúl, ben Óscar, era Marcelino tamén. E me ia empezar ali un par de voltas ali, e listo. Thank you.
xa fai como 7 anos ou así, pois eu era un asiduo gaiteiro, entón iba con meu irmán. O que pasa é que por circunstancias meu irmán deixou de tocar a gaita e bueno, eu empecei a tocar con Juan, porque él tamén tiña un outro compañeiro no seu día, deixou de tocar con él, e un día me pediu se podía ir ensaiar con él, e desde aí, pois hasta hoxe. Xa che digo, son 7 anos que levamos. É unha persona exigente. E de feito, por eso creo que chegou onde chegou, no? A destacar. O Mel tira moito de pezas que aprendeu de neno, e tira moito de pezas da zona, de onde era él, claro. E ten unha curiosidade, que el nunca se refira ás pezas polo nombre, sempre por, bueno, isto tamén é típico de moita xente, no? Pero tira, pues, chamalle polo nombre de quen aprendeu, da zona que aprendeu, de, bueno, un pouquinho así. Logras un resultado moi, moi bon, é inmediato, o sea, quero dicir, non ten moito que traballar unha palleta de Juan, pola nun punteiro e vamos, pouco a tes que adaptar a ti. Quero dicir que ten moi estudiado, fai unha palleta, bueno, adaptada a cada tipo de punteiro, de cada fabricante. A mí gusta máis veces cando mete un vasiño de máis, porque faise menos exigente, a verdade. Ai, vou ao restaurante Coiteiro, vamos ali, os jueves, armamos ali parrafadas, todos que van ali tocan gaita, tocan tamboril, Brea, pois leva por aquí 50 moitos anos, para a Coruña. Tocou con Enrique Ambite, con Sambite, con Mariñás, tocou con moita xente naqueles momentos, e metido tocando a gaita, Brea. Pero depois logo empezou a facer palletas, a gaita. E foi, o digo con cariño, non que nadie me... Foi o número un facendo palletas. Aquelas palletas metías nun punteiro, gozabas, porque moi ben feitas, que afinaban en dó, en ré, en si bemol, era o maior, empezou, cando estando con Enrique Ambite, o gaiteiro, estando con ele para 50 amigos de anos tamén, que fai palletas, eu non sei porque, home, fará. É un palleteiro excepcional, agora hai moito palleteiro, hai bastante, pero cando Juan empezou a facer isto das palletas, realmente non había tanto palleteiro. Él vendeu palletas a xente como Basilio Carrel, co vello Seibane, que tuvo moita relación, con Bao, en fin, cun montón de artesáns que, gracias a él, moitos gaiteiros puderon tocar e puderon afinar, cando era algo, francamente, complicado. Conozo a Juan hai moitos anos, porque antes de eu ser palleteiro, que agora tamén me dedico algo a eso, pois era donde me sortí eu das palletas que facía eu. Sendo gaitero, tamén aí está tocando nestes momentos, foi facer palletas e pallós. Para min foi o número un, hoxe temos moitos. Avanzamos, vamos avanzando. Que un home que nunca eu o vin tocar desafinado. Xamais. Un home que sempre afina. Cando se toca a brea, é garantía de que eso vai estar afinado, vai estar no sitio. Unha garantía, vamos, total garantía. O asunto de afinación da gaita, aí xa non hai que meterse, porque mellor é imposible.
a tocar toca tamén moi ben, pero a especialidade é afinar a gaita ben afinadinha. Un señor moi espléndido, encontrate onde te encontre, pois por ele non hai problema ningún para facerse unha habitación o que queiras, aí sí que non hai nada que dicir, nada del, va, todo moi ben. Nunca dixe máis marchas ao lado del sen tomar algo, é imposible porque Juan sempre te quere invitar a algo, sempre quere que tomes algo con ele. Sí, para estar con él, estar ao lado del é un placer para todos os sentidos, tanto para a vista como para o oído, para... Vamos, para mí Juan é unha maravilla, creo que este homenaxe teno moi merecido. Que é un gaiteiro do país, e cando digo do país me refiro a súa maneira de tocar, de executar, eu diría que enxebre, sublime, é suave, sen espaviento, sin adornos innecesarios, e para min é, eso é o que máis destacaría dele. Brea é unha persoa moi respetable, moi agradable, punto. Si bemol, do, do, re, re, moi, moi, lebunga, de verdad. Brea é moi agradable, joder. E me alegro que lle pagan unha homenaxe, que lle corresponde a moitos. Digo, moitas veces pregúntame, mira, e tal gaiteiro bello, que conocín a todos, me coincideu, e digo, hombre, facían o que podían, tocaban 4 petas, 6 petas, ou 10 ou 20, pero termaban 50 anos de todo eso. Tocou varios grupos por aí, agora non toca grupo, toca aí con rapaz que ten aí ao lado dele. Pero vamos, a agilidade dos dedos sigue como sempre igual. Do resto da vida, pois, imos decaendo como a todo o mundo, cos anos non perdón. Entón, claro, pois, para andar por aí en alboradas e cousas desas, hai tempo que retirou deso, non? Pero tocar toca como sempre, igual. Eu non noto diferencia ninguna, nin que perdera, nin nada. O verón grande se corta e se dobla isto. Deixas así. E agora, cando traballa un pouco. De lima, do grano suave. Porque por veas outras do grano gordo non van. Entón hai que ter moita paciencia. Agora estou atando aquí, porque así abro a mellor, non sabes, para abrila. Mete este cacharro aquí e a liña esta axuda a aguantalo e que non esgace, non sabes. Este é o anillo que leva por riba. Vais aquí. Hai nos que o meten no tubo e ponen o anillo por riba. Pero eu acostumbrei-me a facelo así. A primeira palletada veu ser aí por os 67. Foi cando empecé a tocar con un ambite. Toquei 17 anos con ela. Dixome, mira a ver se faz alguma palleta. Mira a ver se faz. Eu empecé, pois tiña así medio día libre. Empecé a darlle un pesco e foi dando. Aí temos feito alguma festinha ben feita que... Vamos por aí, levamos a comida. E comíamos pois no campo e armábamos así alguma parrandada desas. Tocando de un con mariñas, por aí todo arredor de Batanzos, Sada, Guésamo, por aí, e furamos, cando era 6 anos ou así con eles, furamos 6 anos seguidos a Sevilla,
Os mariñans, eu empecé a tocar con eles, xa estaba Valentín, que Gerardo tocaba o bombo que fallaban os dedos. Eu collei o bombo. Mallou, primeiro tocaba o bombo, depois puxo só o tamboril. Eu tocaba o tamboril. Era moi simpático, sabía moitos contos. Viña sendo Gerardo do Guísamo. Mallou era de... do Sedo, da Fraga do Sedo, ali antes de Sada. Depois estaba o Juanciño, primeiro, que eu xa non conocín, que era de Cecebre. Unha vez foron dar unha alborada e o Juanciño quedouse por ali tomando o vaso. E cando chegou, os outros xa comeran. E dixo yo o da taberna, dixo yo, mira, agora acabou a comida, únicamente que te faga muller aí unha tortilla, pero con tres huevos, eh? E ele veu a seña ou outro, dixo, mire, señora, fagamos estrellados porque xa vingo o seu señor que lle fixo o seña a usted. Este fío é che difícil de cortar, que ten que cortar ben os coitelos, non van. Pídenme moitas pa Palma de Mallorca. E teñen a chirimía deles, era do sostenido. Pa Pontevedra algo tamén. Como se traballa aquí é do e si bemol. Teño que ir de do, este é de si bemol. Que é un poquinho máis grande. Ten un sonido máis grande, non sabes? Meu pai fixera un par de gaitas para Valencia. E meu irmán, o máis vello que morreu, delle fixera unha docena de palletas tamén. Ten que secar ben para acabala. Nunca se pode acabar de facela, non. Hai que deixala secar ben, como esta. Vai tomar un café pola tarde, pero esta non é de sentarse sequera nunha mesa para tomar o café. Toma o mostrador e o verbo de moitas veces. Non, eu non vou contigo, porque eu non vou chegar ao mostrador e poñerme ali. Non, eu quero me sentar a estar cómoda.